Moi bons días, mirar que preciosidade temos aí. Bos días, estamos na Torre de Giela, ou Paso da Giela, en Arcos de Valdevez. Bueno, hoxe esta torre é preciosa, dicen que data do siglo XI, e está moi ben conservada, fixeron unha restauración moi digna. Hoxe podedes ver alá arriba que hai unha araña gigante. Trátase de que, como estamos cerca do día de difuntos, pois aquí se fai unha festa de Halloween ou de difuntos, ou como lle chaman tamén en moitos sitios de Portugal, dos acompañamentos. Bueno, entonces está un pouco alterado isto pola decoración, mas anda por aí unha brigada de xente preparando o atrezo para a festa, non? Vamos dar unha voltiña. Mira que chulada. Chula, Mira, unha torre con estilo destes de palacio, non? Bonita, de verdad. Logo continuamos falando dela na páxina e compartiremos fotos do lugar. Vale, veña, moi bo día. Espero que vos guste. Unha aperta.